En vídeos anteriores xa vimos que as mesturas homoxéneas daban lugar ás disolucións, mentres que as mesturas heteroxéneas permitían a sedimentación de parte dos seus constituintes, de forma que podíamos separalos por diferentes técnicas de filtración. Nos coloides temos unha situación intermedia. Trátase dunha dispersión de partículas dunha sustancia nun medio dispersante. As partículas estarán en suspensión, pero non precipitan. A estas partículas chamáselle fase dispersa. En función do tipo de medio dispersante de fase dispersa, temos distintos tipos de coloides. Por exemplo, unha fase dispersa líquida nun medio dispersante gas dá lugar a un coloide de tipo aerosol, como é a néboa. Se a fase dispersa é sólida nun medio dispersante gas, teremos de novo un coloide de tipo aerosol, como pode ser o fume. Cando a fase dispersa é gasosa, nun medio dispersante líquido, temos un coloide de tipo escuma, como a escuma de afeitar. Se a fase dispersa e o medio dispersante son líquidos, temos un coloide de tipo emulsión, como a maionesa. Se a fase dispersa é sólida e o medio dispersante é líquido, temos un coloide de tipo sol, como a pasta de dentes. Se a fase dispersa é gasosa e o medio dispersante é sólido, temos un coloide de tipo escuma, como a esponxa. Se a fase dispersa é líquida e o medio dispersante é sólido, temos un coloide de tipo xel, como a manteiga. Se a fase dispersa é sólida e o medio dispersante tamén sólido, temos un coloide sol sólido, como aceiro. Aceiro, manteiga, esponxa, pasta de dentes, maionesa, escuma de afeitar, fume ou néboa son exemplos de coloides. Entre as propiedades dos sistemas coloidais está o efecto Tyndall. Trátase do fenómeno de dispersión da luz producido polas partículas das suspensións coloidais, provocando certa turbidez. Outra das súas propiedades é o movemento browniano. As partículas coloidais móvense en ziguezague ou chou no medio dispersante, o que impide que se depositen, manténdose deste xeito en suspensión.